Vai ser Natal, ou Nadal, e tamén o solsticio de inverno, e tamén o meu aniversario, o día 19. En esta época do ano o que há moitas veces son moitos presentes. Non sabedes o que comprar? Hoxe traio o vídeo que vai salvar as vosas festas ou os aniversarios que teñades máis adiante ou calquer cousa para que vos querades levar un presente. Hoxe traio ideas para presentes de Natal con libros. Mas este vídeo vai ter unha dinámica un pouco diferente, porque para el contei con 5 criadores de conteúdo en galego. Xa que eu, neste vídeo en concreto, non vou recomendar libros, sí que vos vou recomendar, a xeito de presente, 5 persoas que crían conteúdo en galego nas redes que son maravillosas e que deberíades de coñecer. Xa mo agradeceredes máis adiante, porque son xeniais. Estas persoas van recomendar libros relacionados coas temáticas das que falan nos seus proxectos. Para quen goste da menstruación, as luitas sociais, os cuidados, vai falar a Laura Veiga, de Pingando. Para quen goste dos videoxogos, vai falar o Iago, do Recuncho Gamer. Para quen goste do humor, vai falar o Jon Amil. Para quen goste da ciencia en xeral, vai falar a Raíña Vermella. Para quen goste da astronomía, vai falar o Astro Xavi. Na caixiña da descrición, deixo ligazón a todos os seus proxectos, as cousas das que falen, perto de onde está o botón de suscriber, que se vos suscribedes ao canal sería un bo presente para min, que estou de aniversario 19. E eu non quero roubarlles tempo, así que deixo-vos con elos. Ola, son Laura Veiga e no meu proxecto Pingando divulgo sobre a menstruación, pero tamén intento falar moito dos cuidados, das relacións entre persoas e todo pois cunha perspectiva feminista e científica. Dentro destas temáticas, o libro que me parece máis fundamental é o de Bárbaras, de María Reimóndez, pero parece que non ten algo especial preparado para este libro, así que non vou falar del. E seguindo esta liña de entender o ciclo menstrual no seu contexto social, outros libros que teño de cabeceira son o de Podemos ou o de Covita, pero non tamén ten vídeos falando deles. Así que vendo que temos gustos bastante parecidos, decidín falar dunha recomendación que me fixo a min Lorena Souto. É o libro de Sangue Doce, que está escrito por Cris Pavón, está editado por Urco, que para todas as persoas que nos gusta a fantasía, a ciencia ficción e a literatura de terror é un sí bastante rotundo, e ademais a autora ten a súa edición de libre descarga na súa web. Sangue Doce podería definirse con 3 palabras: menstruación, vampirismo e lesbianismo. Creo que é un libro que pode gustar moito a aquelas persoas que disfrutan co xénero gótico e coa novela vampírica en concreto. Este está ambientado na época actual, pero sí que ten pequenos saltos ao século XIX. Na obra faise como un pequeno percorrido pola vida da protagonista, mostrando como evolucionan as súas ideas sobre a menstruación e mesmo sobre a súa propia sexualidade a medida que se relaciona con outras mulleres, e o mesmo lle ocorre a estas cando se relacionan coa protagonista. Entón pásase dunha visión negativa e con moitos tabús a falar de prazer e de desfrute. E ademais é unha novela que está escrita dunha forma moi sensorial, que é un punto que para moitas persoas, entre as que me inclúo, é algo moi interesante. O relacionar a menstruación coa alimentación, por isto de darlle unha solución ética ao vampirismo e tamén coa sexualidade, hai unha descripción de cheiros, de texturas e de tactos que deixan máis de lado a parte visual. E xa por último, outro tema importante que se toca na novela son os estereotipos de xénero, especialmente as conductas que deben ter as mulleres. E todas estas ideas, pouco a pouco vese como se van desfacendo delas as personaxes que aparecen. Pola miña parte, pois pouco máis que engadir. Agardo que vos gusten tanto a miña recomendación como as das miñas compañeiras e que vos sirvan para agasallar este Nadal. E Coraline tamén vos quere desexar un feliz Nadal, que por certo, aínda que non fala da menstruación, é un libro moi bonito que acaba de ser editado en galego por Urco, así que tamén vos quedai esa recomendación. Ola, que tal? Saúdos de Iago, aquí de Recuncho Gamer. Pois Ené pediume unha recomendación, neste caso, como non son negociado ben enxendo os videoxogos, pois vou co único libro agora mesmo que coñezo que este en galego, e aparte, escrito por galegas, que este As mulleres que amaban os videoxogos, escrito por Antía Sebane e Maite San Martín, e cun prólogo de Isabel Díaz. E para regocixo de N, pois neste caso tamén o temos en normativa agal, en galego internacional. De feito, está editado a través editora. Joder, que ben fiado está todo. Pois neste caso é un libro que nace dentro do mestrado de Estudos de Xénero da USC. En el contase como está o tema do xénero nos videoxogos. Non me refiro a xogos de disparos de carreras, senón ao nivel de xénero na representación de homes, mulleres ou outras identidades. Así que o libro, que é un ensaio, pero non se me asusten, que lese bastante rápido, bastante leixeiriño,
Primeiro fai unha presentación do que é o xénero, como está o xénero nos videoxogos, cales son os datos de mulleres que xogan a videoxogos e da súa representación nas propias obras, nos videoxogos. E para iso contan con dous enfoques. Por unha parte, toman xogos clásicos e analizan que cousas hai aí, como podría ser o clásico exemplo de Mario e da Dama en Apuros, ese tropo que se repite non só no Mario, sen moito máis xogos, no que a muller neste caso é a recompensa, o obxecto, que hai que rescatar. Pois tamén se nos analizan outros xogos como poden ser o Fortnite, o FIFA, o God of War. Porén, para iso tamén nos recomendan unha serie de xogos para esa xente a que os xogos lle botan atrás porque moita masculinidade tóxica, que as propostas a veces son sempre violentas e non hai outro tipo de mecánicas ou narrativas. Pois existen, pero aquí tedes unhas cantas propostas e ademais ven moi ben porque vos ledes o libro e algún deles pois logo podes pasar por recuncho e vedes un pouquiño máis do xogo porque hai algún deles dos que tamén falamos na nosa canle. Así que lembramos, As mulleres que amaban os videoxogos de Antía Seoane e Maite San Martín, que pode ser un bo libro para quitar prexuizos sobre os videoxogos para que nos teña, e no que tamén temos unha recomendación de videoxogos polos que iniciarnos se non nos chama o máis mainstream. Polo demais, saúdos, e pasade boa festa, bo ano, todo o que queirades, eso, esas cousas. Boas. Eu tiña que recomendar un libro, non? Ao principio pensei en recomendar un libro sobre lingua, porque se por algo son coñecido eu por ser en galego. Só que recomendar, pois, un manual de lingua, unha gramática, un libro así máis pesado non é para todo o mundo. Entón, se callar, podería recomendar un libro de ficción científica. Só que o meu libro favorito de ficción científica é este de aquí, O Guía do Autostopista Galáctico, e a súa tradución pro galego RAC está descatalogadísima. Entón, para iso só se pode recorrer a tradución ao portugués de Portugal, titulada A Boleia pela Galaxia, mas que non se poda escoller, habendo dúas versóns, que non se pode escoller cal delas queres ler, senón que tiñas que recorrer sí ou sí a versión portuguesa, non me parecía xeitado. Entón, estiven a pensar un pouco máis e pensei, alén da lingua, que é o que me define a min? E eu quero pensar que o que me define a min é o humor. E o meu cómico favorito, ou un dos meus cómicos favoritos, é Ricardo Aruxo Pereira, que moitas de vos coñeceredes porque era un dos Gato Fedorento, que facían sketch humorísticos hai uns anos. Ricardo Aruxo Pereira ten escritos varios libros, moitos deles son, como este de aquí, recompilazóns de artigos que ten publicado en varios xornais. Este en particular son artigos que escreveu na Folla de San Paulo, que se centra bastante nos desencontros lingüísticos entre o portugués de Portugal e o portugués do Brasil. Mas non é deste libro do que vou falar hoxe. O libro que vos quero recomendar é este outro de aquí. A doenza, o sofrimento e a morte entran nun bar, que, como el mesmo descreve, é unha especie de manual de escrita humorística. Este libro está moi ben para toda a xente que quere facer humor, porque é unha análise moi lixeira e moi entretida da historia do humor, de como se fai o humor e de que significa o humor ao final. Mas se non estades interesades na escrita humorística, se o vosso obxectivo na vida non é serdes cómiques, tamén está moi ben, porque é un libro moi divertido e que fai reparar e fai pensar sobre cousas que normalmente non pensas, que das por feitas. E ele non conta neste libro, mas ten unha cousa moi bonita, que Ricardo Aruxo Pereira comezou nisto do humor, porque cando era pequeno tiña unha boiña que era a típica velliña que vai sempre de luto, sempre moi seria, que nunca ri. Entón el de pequeno, o que máis quería no mundo era facela rir. E esforzábase. E o máximo que conseguía era que ela dixese "Pá! Non ten grasa nenhuma". E iso é algo que o marcou tanto que se converteu en cómico como profesión. Entón, resumindo, se queredes aprender a escrever ou a facer humor, este é o vosso libro. E se non, tamén, porque é moi divertido e fai pensar. E xa está. Recomendado. Non sei como acaba o vídeo. Ola, son Iria Veiga, a Raíña Vermella, e son a metade de Balea Vermella, un proxecto de divulgación científica na plataforma Twitch, na que o químico Javier Balea e máis eu facemos entrevistas a persoas importantes nas súas áreas de investigación para que nos conten as cousas alucinantes que están facendo. Pero hoxe non viña a falar de Balea Vermella, viña a recomendarvos un libro que, como non podía ser de outra maneira, trata sobre ciencia e, máis concretamente, sobre mulleres galegas na ciencia, que é este exemplar precioso da editorial Belagua, que ademais ten unhas ilustracións alucinantes e fala de biografías de mulleres que foron importantes, como por exemplo a enfermeira Isabel Zendal ou a ferrolana como a min, Ángeles Alvariño. Creo que pode ser un regalo super chulo para este Nadal, porque ademais é un formato así como moi bonito. Creo que ademais toca dous temas que nos interesan, non? Que por unha banda a divulgación científica e por outra banda poñer en valor estas achegas que, polo feito de ser feitas por mulleres, moitas veces quedan ocultas na historia da ciencia. Así que, se este ano queredes facer un agasallo original e diferente, este pode ser unha boa opción. Bo Nadal, boas festas e feliz solsticio. Ata loguiño!
Moi boa xente, son Xavi da canle Astroxavi e gustaríame recomendarvos 2 libros de astronomía para este Nadal, por se sabedes de alguén que goste dela. Por unha banda temos por aquí Astronomía en galego para aprender e desfrutar, escrito polo persoal do Observatorio Astronómico Ramón María Aller da Universidade de Santiago de Compostela e editado este mesmo ano por Lápices 4. Consta de 200 páxinas a cor, en formato DIN A4, a través das cales os autores desenvolven un completo curso de astronomía, describindo matemática e físicamente os fenómenos astrofísicos básicos. E que este libro concebirono como un libro de texto que servise como manual para o alumnado dos diferentes cursos de divulgación que desempeña o ARMA, desde cursos de extensión cultural para o estudantado universitario ata cursos de cuarto ciclo para persoas da terceira idade. Polo que se vos queredes iniciar na astronomía e adquirir un coñecemento astronómico moi completo cun só libro, esta é unha moi boa opción. Doutra banda temos E fixemos a luz, de Salva Bará, un dos investigadores máis prolíficos en contaminación luminosa e Premio Galileo da IDA, que neste volume fálanos sobre a historia do estudo deste maravilloso fenómeno natural, algunhas das súas propiedades, os avances que supuxo a invención da luz artificial, entre elas as incontáveis aplicacións que ten no mundo da medicina, mais tamén os efectos adversos que supón o seu uso irracional, isto é, a contaminación luminosa. É por isto polo que volo recomendo, porque o autor trata o magnífico que chegou a ser un dos maiores inventos da humanidade, como foi a iluminación artificial, pero como isto non quita que se poida empregar para o mal, como moitos outros. Xa vistes o ben que falan estes criadores de conteúdo. Agora só vos resta ir seguiles os seus proxectos, porque son xeniais, xa vos digo. A min agora só me resta fechar o vídeo, e para iso quero dicervos que podedes deixar na caixa de comentarios se gostastes das propostas. Cando empreguedes algunha destas propostas para facer un presente, podedes comentar como foi a reacción da outra persoa. E xa vos aviso de que todas estas persoas que tiveron este pequeno anaco no meu canal probablemente volten vir máis adiante para facer vídeos un pouco máis longos con cada unha delas. A min xa non me resta nada máis que dicer, así que de novo, se queredes facerme un presente polo Natal, polas festas, o solsticio ou o meu aniversario, podedes suscribervos ao canal, a ver se chegamos ás 2000 persoas antes de que acabe o ano. Repito que na caixinha de descripción tedes ligazóns ás cousas das que se falaron ou incluso os proxectos destas persoas tan xeniais. Por aquí xa supoño que estarán a sair un vídeo que se cadra é do voso gosto e un circuliño para que teñades máis fácil iso de suscribervos. E hoxe xa vos deixo. Un saúdo e até a próxima.